aquí e por escollernos para esta fantástica tarde de verano, outono, verán, para que falemos da Nova Ardentía, que, como sabedes, é a revista oficial, ou é a revista do Culturmar, é o barco de papel do Culturmar. Culturmar, sabedes que empezou a andar, se non me trabuco corrixirme, alá polo 93, pode ser. Foron facendo, a partir, foron xuntando xente, ideas, iniciativa, para eses encontros internacionais de embarcacións tradicionais, que supoño que todas coñeceredes, e, alá polo ano 2004, apareceu o primeiro número da revista Ardentía, e foi a Ardentía os 8 primeiros números ata o número 9, que foi xa con periodicidade anual, antes era bianual, ou como se podía, pero basicamente bianual. A partir do número 9 é unha publicación anual que recolle o saber, o sentir e o traballo deste grupo Culturmar, do que hoxe facemos tamén parte. A partir do número 9, digo, é a Nova Ardentía. Ten un consello de redacción moi traballador, moi potente, moi interesante, do que temos 4 mostras, 4 persoas na mesa, que xa vos falarán cando lle deixe e nos contarán. Son Rosa Fernández, sei que é a máis recente incorporación do Consello de Redacción, Antón Mascato, Elena Pousa, que foi a nosa interlocutora, logo explico, e a nosa interlocutora principal, e finalmente Emilio Insua, que pasa por ser o patrón desta cofradía. Ben, para falar de Ardentía e do mar, eu tiña pensado algo distinto, pero resulta que é un impresentable, e falo del como impresentable porque ele a si mesmo se define así. Cando lle preguntei como presentaba aquí nesta sala, dixe, eu son impresentable, así que a min, Antonio de Chábala, supoño que xa suena o coñecedes. Mandoume onte un recado que ten que ver co mar, porque podemos estar contentos e contentas porque de aqueles 9 límites planetarios acabamos de rebasar o 7. Ya es oficial, traspasamos el 7º límite de seguridad para la continuidad de la vida humana civilizada, la acidificación de los océanos. Vos sabedes que os límites planetarios, aqueles que definiu a comunidade científica, nos que están de acordo, son estes 9, e, pues vedes a evolución 2009, 2015, 2023, o número 6 dos límites planetarios era a acidificación dos océanos. Esta acidificación dos océanos pon en perigo a vida tal e como a coñecemos, a vida do mar, e, consecuentemente, a nosa propia vida. Todo o que afecta a biología marina e todo o que afecta a interacción mar, atmosfera, clima, condicións de vida. Entón, si cada un destes límites sobrepasados a ir na zona verde poría en perigo a existencia humana tal e como a coñecemos, si definimos 9 e dos 9 llevamos sobrepasados 7, pues é para estar contentos, vamos bien. Dentro de pouco temos o rosco de pasapalabra completo. Aí tedes datos de 25 de setembro, de 2025, temos conseguido xa superar o 7º límite planetario. Ben, ten que ver con isto tamén, non directamente coa acidificación do océano, pero sí, e tamén está o IEN aquí metido polo medio, dentro da iniciativa Ilustraciencia, que é unha cuestión que pon en marcha o CSIC e co que colaboramos, e teremos aquí esa exposición dentro de 2 meses, é unha exposición supervisada e coordinada en gran parte por Fernando Valladares, outro impresentable. Ben, entonces, resulta que temos un quecemento no planeta que vai a resfriar o noso clima.
ese quencemento ten que ver co comportamento do mar, ten que ver coa chega ao mar de grandes cantidades de auga doce e de auga moi fría. Isto vai a cambiar a concentración e o comportamento fundamentalmente do Atlántico. Entón, isto vai a paralizar, ralentizar, incluso en calquera momento colapsar o AMOC. O AMOC é a corrente esta do Atlántico, que é, entre outras cosas, a responsable de que nós aquí, coa latitude similar ao norte de Estados Unidos ou do Canadá, temos un tempo moito máis lindo. Entón, é a paradoxa de que o quecemento global do planeta vai a producir un rápido, súbito enfriamento na nosa zona de residencia. Esta, digo, esta lámina forma parte, entón xa levamos dous, aí tedes problemas de AMOC, que podemos facer e cales son as súas consecuencias. Isto estará beneficiado neses panéis, son 11 panéis que tenemos aquí, insisto, e, bueno, estes dous, xunto con outros impresentables, sonaramos, Carlos Taibo, Albino Prada, Antonio Turiel, pois son un repóquero de impresentables que veñen falando desto, e agora xa na mesa temos outros cuantos impresentables tamén. Entonces, parafraseando a Óscar Cuento, o ministro este, de impresentable a impresentable, Rosa Calveires. Escoitadesme, non? Bueno, pois nada, eso, moitas grazas, Bruno, pola presentación e pola introducción desta la relación, obviamente, da revista con Mar e a propia trayectoria da revista. Ben, pois nada, eu efectivamente son a última en incorporarme ao equipo do Consello de Redacción, do que me sinto, pois, eso, moi agradecida, moi afortunada de formar parte, aprendo moitísimo de toda esta xente e do propio feito bueno, pues de paso tratar de navegar por todas esas augas de cultura marítima que están contidas en cada número da revista Nova Ardentía, ¿no? E navegalas para que, bueno, pues tamén as contribucións que eu poida facer e que vaya facendo, pues sean atinadas, sigan un poquinho ese ronsel de temas que por certo, son moi variados e moi diversos, non? E neste número, que é o número 17, pois apostei por tocar algunha temática así que pode resultar algo controvertida cando falamos de cultura marítima, non? Pois foi a través de dúas entrevistas, unha delas a un profesional do mundo da acuicultura de peixes, ali veciño do Grove, de onde eu e Antón tamén somos, e esta persoa, Jacobo Fernández, foi un pioneiro, digamos, en poñer en marcha o cultivo de rodaballo alá polos anos 80, no que foi a primeira instalación de Insuíña, que logo pasou a formar parte, digamos, das granxas de cultivo de rodaballo, propiedade de Pescanova, non? E ben, pois a través da súa propia trayectoria vital e profesional, pois entendemos que, bueno, pois algúns acertos houbo, non? Nese percorrido, nesa súa historia, na maneira na que entendeu o que podía significar aquela idea de producir peixe en granxa e de como poder desenvolvela nun lugar, o Grove, a enseada do Umia en particular, onde que ademais era un espazo de protección natural e bueno, sen grandes, digamos, problemas neste caso de contestación social ou afrontándose cara dunha maneira pois que ele entendeu como que funcionou, e realmente que coñecemos aquela instalación así, pois
de cerca e a historia que tuvo ali, pois realmente pensamos que se cada algunhas das claves que nos dan nesa entrevista pois sí que son interesantes, como se aproximou para falar do que estaban a facer, pois, por exemplo, as organizacións medioambientais, como, bueno, pois fixeron un traballo moi de portas abertas de cara aos colexios, e logo, pois, como ele, de alguma maneira, justificaba a necesidade de seguir avanzando nesa produción como vía de resposta á necesidade de poñer no mercado unha fonte máis de abastecemento de peixe, que é un recurso escaso, pero alimentariamente ou nutricionalmente imprescindible, moi necesario. Entón, esa foi unha das achegas deste número e a súa propia intrahistoria, os atracos que foi encontrando polo camiño, algunha anécdota diversa e alguna anécdota graciosa, e tamén un pouco a relevancia que o proxecto acabou tendo tanto no propio aquí en Galicia, que aínda que non segue a ser a produción de rodaballo unha produción relativamente pequena, pero o certo é que para esa especie particular a nivel internacional é unha produción moi importante. Galicia é pioneira e líder nese sentido para esa produción. E esa experiencia foi, de alguna maneira, referente para outros países. Recibironse consultas, visitas, sobre todo de Latinoamérica, Chile, me parece que mencionaba tamén Ecuador, para tratar de ver como se podía, cales eran as claves, cales eran as condicións que ele consideraba que xustificaban ou explicaban o éxito desa iniciativa, desa instalación. E logo a outra entrevista foi con dous investigadores da Universidade de Santiago e de outro tema tamén un poquinho controvertido, que é o furtivismo. E o motivo polo que me acheguei a eles para falar disto foi esencialmente porque tiña lido varios traballos que tiñan publicado acerca desta materia. Son o Grupo de Economía Pesqueira da Universidade de Santiago, que lidera Gonzalo Rodríguez, con Hugo Ballesteros, e Hugo fixo a súa tese de doutoramento sobre esta problemática para tratar de explicar que non é un fenómeno plano e que se poida explicar de maneira moi simple, e mesmo aquí en Galicia eles como chegaron a establecer algunhas peculiaridades da realidade dese fenómeno do furtivismo, que o fan como a partir das motivacións e das circunstancias que dan lugar a que exista, o fan como un fenómeno sumamente interesante pola diversidade de condicións que lle afectan, e como esa diversidade que vai dende simplemente a ambición de coller algo que non é de ata a necesidade de ir porque para algunha xente é a única maneira de conseguir algún recurso, e mesmo se entendemos non o furtivismo como alguén que vai coller ilícitamente, senón como alguén que indo coller o fai saindo, o sea, nas marxes da regulación, como ás veces esas prácticas nas marxes da regulación mesmo teñen un significado e unha xustificación no marco dun contexto de comunidade, de colectivo, que con prácticas mesmo solidarias de apoio mutuo entre, por exemplo, as mariscadoras ou os mariscadores, acaba xurdindo esa actividade que circunstancialmente está fora da norma, fora da regulación. Non quere decir que esta xente estea a xustificar nin a decir que
é válido e que habería que cambiar a perspectiva do furtivismo como algo bo, pero o que queren poñer é o énfase no feito de que é necesario miralo con esa lupa de proximidade para tamén entender que tipo de mecanismos poden funcionar mellor ou peor a hora de poder afrontarlo, de poder resolverlo. E algúns mecanismos pasan por medidas, digamos, disuasorias, coercitivas e demais, pero outros pasan por políticas de protección social, por exemplo. Entón, resultou un tempo moi agradable falando con eles e espero que a revista a entrevista cando a miredes na revista, pois tamén vos faga pasar un momento de reflexión interesante. E ata aquí, pois moitas gracias. Elena? Sí, vale, no sé si. Bueno, pues boas tardes a todas e a todos, grazas por virdes ata aquí. Eu tamén son das últimas en entrar neste barco, entrei a formar parte do rol desta embarcación. Despois de escribir un artigo sobre o barco do Miño, o Caroncho, a partir de aí, bueno, pois xa entrei como defensora da cultura fluvial, que sempre, claro, está en unha irmá menor, parece que ten menos historias para contar ou, digamos, menos interese cultural ou económico, ou que sexa, pero, bueno, nós tamén temos unha importante cultura fluvial. Eu que son do Baixo Miño de Follán, pois o primeiro que se me ocurre é defender sempre o Miño, e a defensa do Miño conleva, por suposto, a vertente ecolóxica, a vertente cultural, etc. Entón, bueno, neste caso, pois, nesta revista, neste número, eu participei máis ben buscando alguén que escribise artigos, porque temos que ir cambiando as firmas. Entón, bueno, pois pedinlle ao director do Aquamuseo, a Carlos Antunes, escribía un artigo sobre os peixes do río, e sobre todo tendo en conta as dificultades que hai nestes momentos de pesca, porque este ano, en anos anteriores, a lamprea e o meixón e todo iso está decaendo a unha velocidade tremenda. Entón, digamos que se está perdendo unha das fontes de ingreso que deu de comer aos ribeiregos do Miño durante moitos anos, vivías en parte desa pesca, e agora case non hai. Entón, bueno, o que interesaba sobre todo era unha visión científica de que peixes hai, como se chaman, por suposto, en portugués. O señor quería poñelos en castelán, e non. Esta revista, en principio, ten como base a lingua galega e o portugués. Entón, bueno, pues están aí os nomes dos peixes, bueno, un pouco a posibilidade de utilizar peixes que agora non son propios do Miño para o futuro, para a gastronomía. Entón, está dando alternativas, que veremos a ver en que acaba iso, non? Pero, bueno, a nós o que nos interesa é manter, por suposto, o río limpo e cheo de, como antes, de lampreas e de sábados e de meixón, que era o que realmente nos daba a nós unha certa vida. A parte disso, bueno, tendo en conta que eu teño un pé no mar, na Guarda, había que buscar alguén que falase da costa da Guarda, do Rosal. Entón, un artigo que ten moito que ver con esa parte foi o que escribiu Bruno, que ten que ver con os aeroxeradores e o impacto ambiental e de outro tipo que vai ter, non? Bueno, ese é un artigo bastante completo e con moitísima información, así que recomendo a lectura. Outro dos artigos nos que eu tuve un enorme placer de poder convidar aquí a Cuqui, que está aí entre o público, a Cuqui Piñeiro, que escribise algo sobre o seu pai, sobre o escultor, sobre Xoán Piñeiro, dado que é dos poucos escultores do mar que hai en Galicia. Entón, naceu, por suposto, a beira do mar, e entón, bueno, conta un pouco esa historia familiar e como o seu pai, bueno, ten moitísimos traballos e esculturas que teñen a ver con ese mar de Cangas, non?
Entón, bueno, esa é a miña participación nesta revista, pero sigo pensando que, bueno, que é unha revista que é moi interesante porque aquí ao fin e ao cabo estamos uns poucos do comité de redacción, pero creo que somos bastante representativos do que é a costa galega e do que, bueno, pues por lo menos o Miño está representado. E cato que, bueno, hai xente que é do Grove, hai xente que é de Cambados, que é de Viveiro, eu son, pois, da parte fluvial, hai xente que é de Esposende, é dicir, que temos un amplo abano, bueno, con este conxunto de xente sempre buscamos que haxa o que toquemos todos os portos ou todos os lugares que hai na costa galega, que é bastante grande. E entón, bueno, pues temos, somos como un almeiro, que se di así, oficialmente, un almeiro, non? Somos unha especie de bazo de peixes que sempre vamos a buscar onde comer e onde... Entón, sempre estamos buscando xente que nos axude a facer esta revista e que nos dé alimento cos seus coñecementos e coa súa escrita. E tamén, ao mesmo tempo, somos unha xanela. É unha xanela na que se pode ver, a través da que se pode ver o mar, non como aquela xanela da obra de teatro a Fiestra Valdeira, non? Había unha mociña que non quería que se vise o mar porque recordaba as orixes humildes do seu pai. Entón, nós nese caso non, nós nesta xanela, pois, queremos ir vendo cousas do pasado, da nosa cultura marítima e fluvial, pero tamén temos vontade de futuro, por iso hai artigos que teñen que ver coa ecoloxía, con problemas que van xurdindo, e falamos tamén de embarcacións tradicionais e moitas máis cousas. Por lo tanto, é unha revista que eu creo que apta para todos os públicos e con un enorme interés. Eu espero que moitos dos artigos que vos gusten, sobre todo porque están feitos con moita ilusión e, por suposto, por xente que coñece sobre o que está a escribir. Bueno, pois gracias e deixo aos meus compañeiros que comenten eles. Ben, continuamos agora explicando a Antón. Para min é un placer estar en Gondomar, estar no IEN. Como sabedes, as caras que vexo amigas de longa data, eu vivín aquí, eu son un dos que axudou a que o IEN comezara a andar. Estamos falando de moitos anos e é un placer vervos a moitos e moitas de vos. E a última, por certo, Cuqui, que a última vez que a vin foi no Copita, en Monsanto, alá nos anos a San Mercado. Hai unha anomalía e permitirme que empece pola parte negativa, comas, que ten que ver co Val Miñor e coas publicacións relacionadas coa cultura marítima. Eu hoxe revisei todos os índices dos 17 números e artigos directamente vencellados ao Val Miñor. Hai un de Xosé Lois que ten que ver coa talasonimia que vai da Guarda a Panchón. Ese si está, pero non hai, si non se me escapou ningún, non hai ni un solo máis. O Val Miñor é mar. Aí está Nigrán e Panchón, a longa tradición mariñeira, pesca de barcos. Aí está Baiona, que tamén ten a súa parte marítima, e está Gondomar, que ten que ver coa outro pau que nos tocamos na revista e en Culturmar, que é a cultura fluvial, a cultura dos ríos. E para iso está Gondomar. O Miñor define esta comarca, dalle nome a esta comarca, pero marca moi claramente a Concello de Gondomar. Pois, lamentablemente, ao longo destes 20 anos, desde o ano 2004, que comezou a publicarse Ardentía, logo Nova Ardentía, só hai un traballo de Xosé Lois relacionado con a cultura marítima ou fluvial na revista. É unha anomalía que eu creo que hai que corregir, pero acabo de revisar os 4 últimos números do anuario do IEN, a revista Estudos Milloráns, e de aproximadamente 60 artigos, só 2 teñen que ver coa cultura marítima, ou, se queredes, co mar. Un relacionado co cultivo do berberecho na Foz do Miñor, e outro sobre o mexillón e os hidrocarburos aquí na costa, digamos, do Miñor.
Eu creo que iso é unha anomalía, é moi sorprendente, porque acabades de escoitar a Elena, de Goián, que ela ten escrito traballos sobre o miño, pero hai tamén outra xente que ten escrito sobre o miño, sobre as pesqueiras, sobre o transporte, as embarcacións do río, etc. Sin embargo, mellor non, e eu creo que iso é algo que o ointe ten que plantexarse seriamente, porque de alguma maneira se está esquecendo que o Valmiñor é mar, e é mar moi poderoso, moi potente. É mar desde o punto de vista marítimo, pesqueiro, antropolóxico, dende calquera punto de vista que queiramos miralo, pero é tamén río, e iso compre urgentemente poñerle remedio. Tamén me preocupa que, así como na Guarda hai asociacións que traballan pola cultura marítima e que están federadas en Culturmar, aí están os de Piueiro, con un barco moi significativo, e hai algúns colectivos máis que traballan nestes asuntos. No Valmiñor, salvo IE, que ten efectivamente un dos que dende o principio estivo en Culturmar. Culturmar é a federación das asociacións que traballan pola cultura marítima e fluvial. Salvo IE, que si ten presencia en Culturmar dende o principio, non hai ninguna outra asociación, nin en Nigrán, nin en Bayona, nin en Gondomar, que traballen pola cultura marítima. Eu creo que aí está pasando algo que o mellor compre reflexionar sobre eso. Que é Culturmar, que é Nova Ardentía? Culturmar, como vos decía, é a federación das diferentes asociacións que por todo o litoral galego e tamén do norte de Portugal traballan de xeito mancomunado por fixar, rescatar, investigar, divulgar os valores desta cultura tradicional dos galegos e das galegas que teñen no mar a súa fonte de vida e de traballo. Dende o principio houve presencia portuguesa na revista e sigue habendo colaboracións permanentes sempre da cultura marítima portuguesa, tamén fluvial, e de todas as asociacións que en Galicia traballan por eso, dende Ribadeo ata Guarda. Evidentemente hai zonas donde a presencia de xente traballando nestes asuntos é maior, as Rías Baixas moi significativamente, hai a Arousa, o Grove, Cambados, hai outras que son menos activas, quizáis no Cantábrico haxa menos actividade que no Atlántico, que ten que ver de Carnota ou hacia baixo, pero hai, digamos, presencia en todas as zonas, con maior ou menor intensidade de todas as zonas. E a mí sorprendeme que no Valmiñor, fora do IEN, non haxa unha asociación que traballe por isto. En Vigo hai varias, Bouzas, Redondela, Chapela, hai moitas asociacións que traballan por estes asuntos e, curiosamente, no Valmiñor non. Este é o número 17. Van a dar, dende o ano 2004, coincidindo cos encontros de embarcacións de Tuarnenés, onde Galicia foi convidada a estar ali, e para iso os que daquela estaban xestionando os inicios da Federación de Asociacións pola Cultura Marítima, decidiron que había que levar algo físico, algo que fose presentable, e decidirse crear unha revista que dirixiu Luis Rey. Luis Rey morreu no ano 2015 e dende ese momento a Ardentía pasou a chamarse Nova Ardentía, unha práctica habitual nas embarcacións mariñeiras cando por algunha razón cambian a propiedade do armador ou cambian o patrón ou o que sexa. Engádeselle o de Nova como para marcar unha época distinta. Non, ás veces renuncian ao nome, pero moitas das veces mantén o nome. Nós decidimos mantelo porque sigue sendo a mesma revista que diseñou Luis Rey para aquel encontro do Arnenés. Que trata? Todo, que se trata en Nova Ardentía e en Ardentía antes? Todo o que ten que ver coa cultura marítima e fluvial, é dicir, todo. Da igual, economía, natureza, fauna, embarcacións, memoria, todo, absolutamente todo.
Van a dar 17 números, aproximadamente son 2.200 páxinas editadas, a maioría en galego, unha pequena parte en portugués, son aproximadamente 600 artigos, 300 colaboradores e alrededor de 7.000 fotografías. Nos damos nesta revista moita importancia a fotografía, porque nos é moi importante crear un fondo documental fotográfico para ilustrar os diferentes artigos que publicamos, de tal maneira que veredes, e despois os que non a conozades e queredes facervos con un exemplar que hai aquí, veredes que coidamos moito esa parte gráfica, creemos que é moi importante ese aspecto, digamos, da imaxe, e é unha revista que ao longo do tempo pasou dos primeiros 60 páxinas que tiña o primeiro número, aproximadamente, ás 160 que ten este último. Por certo, costaba 9 euros no ano 2004 e agora costa 10 euros e ten 100 páxinas máis. Evidentemente é ruinoso, desde o punto de vista económico isto non se sostense porque ninguén cobra por estes traballos, porque todo se fai de gracia e tamore, e porque temos o respaldo da Federación de Asociacións pola Cultura Marítima. Ainda así, é unha revista que non dá perdas, que incluso deixa algo de beneficios para a Federación e que mantemos a base de moito esforzo individual de xente que colabora dende a súa especialización, sexa literatura, arte, fotografía, porque, como os decía, tratamos todos os palos sempre que teñan relación con isto, coa cultura marítima e fluvial. Remato xa. Sí que me gustaría decir tres cousas. Unha, a miña dereita está Rosa Fernández Otero, que, como vos dixo, ele era o Grove. Por que está nesta revista? Primeiro, porque é unha técnica en asuntos pesqueiros, é traballadora do CETMAR, de Vigo, Centro Tecnolóxico do Mar, é economista. A miña esquerda está Elena, coñecida por a maioría dos que estáis aquí, filóloga, divulgadora de diferentes aspectos culturais, dinamizadora da recuperación da memoria histórica democrática no Valmiñor, autora de varias publicacións e investigadora, sobre todo, en asuntos que tienen que ver coa cultura fluvial do río Miño, a zona que a ela lle compete. E a miña esquerda inmediata está o coordinador da publicación, Emilio Insua, Eli Viveiro, historiador, especialista en literatura, especialista en historia contemporánea de Galicia, sobre todo no que ten que ver con o movimento nacionalista, e é o coordinador da publicación. Que quero decir con isto? Que somos persoas moi distintas e que procuramos retroalimentarnos uns a outros. Isto é o que eu quería decirvos e animar a Guillén a que recupere ese aspecto de traballar máis, enfocar máis, poñer máis o foco no que é a cultura do mar e dos ríos. Creo que é unha eiva que deberíamos a mellor reflexionar sobre iso. Vai nada, gracias. Ben, pois moi boa tarde e moitas grazas ao Instituto de Estudos Miñoranos por acoller a presentación do número 17 da revista Nova Ardentía, que, como xa vos contaron, é o escaparate de papel que ten a Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, Culturmar, para, de alguma maneira, xogar un triplo papel, non? Por un lado, un papel de divulgación dun patrimonio que é colectivo, que é de todos e de todas, que nos dota de raíz, de identidade. Por outro lado, para incrementar, como decía Antón, as referencias, as fontes de consulta, as fontes de estudo, de investigación sobre todo canto xira alrededor dos mares e dos ríos, que é unha cantidade inmensa de patrimonio material e inmaterial, de memoria histórica, de movimento, actividade económica, de valores culturais, antropolóxicos, sociolóxicos, literarios, artísticos, etc. E o terceiro é, de alguma maneira, servir de un punto de encontro para que todas aquelas persoas que, por
diversas razóns e por diversos estímulos, teñen a ben dedicar parte da súa vida, do seu tempo, a rescatar, a investigar, a entrevistar persoas, a documentar prácticas, tipos de narración, memoria viva, etc., pois teñen tamén unha plataforma, un lugar de encontro físico e virtual ao mesmo tempo onde dar a coñecer, divulgar todo iso. Antón, Elena e Rosa sempre din que eu son o patrón de Nova Ardentía despois de Luís. Eu non son patrón de nada. Eu son, en todo caso, un timonel, un piloto, ás veces torpe, ás veces inexperto e ás veces que sabe máis por vello que por piloto. Porque eu levo desde o principio nesta revista. Empecé con Luís, no ano 2004, e como me gusta decir, empecé de choc, empecé de grumete, e agora vou, diríamos, aí ao leme, pero porque teño un equipo magnífico que sabe navegar. Se dependese de mí, poñermos a todos vos, a facer cousas, ou a mandar, así fai andando, non sería capaz, porque eu sou filólogo de formación e profesor de Instituto de Oficio, o sea que non teño eu esas virtudes. A xente de Culturmar, durante un tempo, agora menos, pero durante un tempo estábamos divididos en dúas parroquias casi que enfrentadas, os Marquetas e os Culturetas. Eu era dos Culturetas. E os Marquetas eran os que xe, a revista, para que querimos unha revista, temos que navegar, pasar o cando branco, cando se pode, nada máis. Eu son o piloto, mentres dure o corpo e a mente, pilotarei isto, entre outras razóns, porque eu debo ao de Luís, e porque tamén é unha oportunidade que teño eu para refrescar as raíces de salitre familiares, rescatar parte da memoria da miña propia familia, rescatar un mundo de referencias da miña terra, da miña comarca originaria, que é o norte da actual provincia de Lugo, o norte cantábrico galego de Viveiro, e desa zona do redor, de San Cibrao, que é a miña mãe, de Viveiro, que é meu pai, de San Lustiano, meu avó, etc. E iso creo que é unha característica que nos xunta moito a todas as persoas que acabamos enmallados dun xeito ou outro nesta revista. Que ainda que podamos ter oficios, profesións, intereses, trayectorias, incluso moi diversas, ao final a todos nos toca un pouco esa fibra da propia identidade, de salvaguardar unha memoria que é familiar, que é colectiva, que forma parte do mellor da infancia feliz, verdad, reliquiana, que non queremos renunciar a ela, etc. Bueno, esta revista desde que naceu ten un eminente afán divulgativo, e ese afán divulgativo leva a que non a concebísemos en ningún momento, e menos agora, como explicaba Antón, que ainda parece que vamos sorteando bastante ben o tema económico, o tema de que hai que pagar a imprenta, etc. Xa que tuvemos moi claro que isto era para devolver a xente todo este mundo, verdade? Hai, como se dixésemos, unha enorme masa potencial de lectores e lectoras desta revista. E esa masa enorme potencial de lectores desta revista non é unha masa especializada, non é unha masa, non sei como decirvos, restringida, verdad? Esta é a revista para que a lea alguén que anda agora ao mar, é para que a lea unha rejateira, é para que a lea o patrón maior dunha confradía, é para que a lea un carpinteiro de Ribeira de calquera porto do país, porque intenta reflexar todas as arestas, todas as vertentes, todas as caras deste poliedro que se chama cultura marítima e fluvial, que é como un saco sin fondo onde cabe prácticamente todo. E entón, con este afán de divulgación noso, o que fixemos desde o primeiro momento que entrou Rosa con Xurxo a formar parte deste comité de redacción, deste consejo de redacción, foi crear unha página web que é accesible de maneira gratuita e onde son descargables, tamén de maneira totalmente gratuita, todos os números anteriores a este, da revista. E o único que facemos é poñer un período de carencia, diríamos, non? Que circule en papel, que se poida presentar, que
que estea, diríamos, de escaparate nas librerías, nas principais del país, pero supoño que por volta do verán do 2026 pois subiremos o número 17 a esa mesma residencia, non? Virtual na nosa página web, novadentia.gal, de maneira que todo o tesouro, todo o legado, toda a cantidade de información de todo tipo que atesoura os 17 números de Ardentía e Nova Ardentía, pois está ao dispor. Está para a libre consulta, para o libre disfrute, está servindo de punto de apoio para que persoas que veñen detrás de nós investiguen, se aficionen, se mergullen en todos estes mundos, está sendo tamén un punto de, vamos dicir, de internacionalización, ou por menos de divulgación, non? Ilimitada do noso esforzo por recuperar tipos de embarcacións diferentes das distintas rías, dos distintos ríos do país, por recuperar memoria viva a través de entrevistas con persoas que viviron un mundo que está desaparecendo, vivíamos diante dos nosos ollos, ese mundo de navegantes tradicionais, de veleiros, de constructores de barcos por métodos e con materiais que non son os que priman neste momento. En ese sentido, a página web e cos números que vamos facendo vai nacendo, ou creo eu, estamos formando un depósito, un repertorio, unha gran enciclopedia do mar e dos ríos dos galegos e dos portugueses do norte, que supoño que cando todos nós andemos a navegar outros mares do alén, pois que servirá de posta, servirá de referente, será un tesouro valioso, igual que é para nós hoxe consultar a revista Nós, ou igual que será valioso para os mozos e mozas miñoranos do futuro ter a revista do Diego, verdad? Necesitamos ter raíces, porque senón desaparecemos como pobo, desaparecemos como colectividade, desaparecemos como individuos que dedicamos unha parte da nosa vida, do noso tempo, do noso esforzo, do noso sacrificio económico, familiar, etc., a intentar, diríamos, que o mundo que nos legaron se transmita, non? E esa é un pouco a filosofía que ten esta revista, que efectivamente ten moi boa crítica, ten unha magnífica nómina de colaboradores e colaboradoras que son gratuitas, generosas, moitas veces espontáneas, que ni siquiera damos pedido todo o material que nos chega por motu propio, porque hai xente que se entera de que existe a revista, ou dá como un número, e diga, pois, que guai estaría a publicar aquí, non ten máis que dicir, valería, vos apetecería, vos teño algo aquí sobre isto e tal. E nos últimos tempos, supoño que porque o Consello vai ampliándose, vai tendo unha visión, diríamos, máis completa ou máis rica, máis variada, que ao mellor a que podíamos ter os que iniciamos, que estábamos un pouco máis centrados en barcos, embarcacións tradicionais, carpinterías de ribeira, un pouco como máis focalizados, e agora xa vemos que isto é... Pois nun tempo esta parte estamos atrevéndonos, habría que dicir, porque é arriscado e porque ao mellor non a todo o mundo que recibe a revista lle gusta que haxa este tipo de materiais, a introducir activos, problemáticas, cuestións que teñen o seu punto de controvertida, o seu punto de problemáticas. Pero claro, é que, como ben contaba ahora Bruno, o propio medio mariño e o propio medio fluvial está en perigo no planeta Terra. E a depredación económica do sistema dominante no mundo, que é o capitalista, leva a que se esgoten os recursos. E temos un problema de que a humanidade non deixa de medrar, e vamos camiño de ser miles de millóns de seres humanos que necesitan alimentarse todos os días. E en que eso se ha pensado desde ese punto de vista, pois tampouco valería ou tampouco nos estaría permitido que unha revista como esta ficase nunha mera revista cultural inocua e aséptica que rescata unha foto antiga ou que dá un poemiña de Manuel Antonio para que se note que hai letras galegas no mar e que non se preocupe do que está pasando. Do que está pasando coa actividade pesqueira mariñeira e mariscadora no noso país neste momento, unha crise moi potente
xente, de recursos, e unha crise, efectivamente, de normativas limitadoras, e unha crise de relevo xeracional no mundo do traballo no mar, que leva a que Cambados hoxe a maior parte das tripulacións da flota da Vieira sexan, e benvidos son, non o digo para nada para recriminar, ao contrario, a aplaudos e acollos senegaleses, porque a mocidade galega, unha parte da mocidade galega, parece que non interesa traballar no mar. E iso debería levar a unha reflexión incluso dos nosos gobernantes, de toda a pelaxe, de toda a sigla, verdad? Que pasa co traballo no mar no noso país? Vai seguir sendo un sector, diríamos, productivo básico, elemental, que dote de poboación as nosas ribeiras, os nosos portos, ou vamos deixar que esmoreza, que desapareza e que nos convirtamos en receptores de turismo e nada máis? Entón, este tipo de problemáticas que, insisto, claro, metes o pé en pozas, vas pisar callos, ten arestas, non todo o mundo lle vai dicir que ben, que Nova Argentina defende que hai que dar un tratamento distinto ao furtivismo que sexa meramente a idea de un furtivo, un criminal, un delincuente, e xa está. Ou a eólica mariña, que para certo sector da sociedade isto do eólico é sempre moi ecologista e está moi ben. E o mellor resulta que, como explicaba antes Bruno, as cousas non están tan claras, non? Etcétera. E neste número, vou rematar, ofrecemos un número un pouquiño especial, un pouco distinto a anteriores por unha razón, diríamos, casi de autorretrato, non? De mirarse no espelho. Cadrou que o encontro de embarcacións que houve este verán en Ribeira, celebrado no mes de xullo, pois viña sendo o fechamento dun círculo, verdade? O primeiro encontro de embarcacións tradicionais organizado por unha Culturmar, que era a Federación só marítima, ainda non tiña fluvial, e que eran 6 entidades, a maior parte delas só da Ría da Arousa, así nace a Federación. No ano 93 xuntaros en Ribeira e fixeron un primeiro encontro. Diríamos o Agromar. Neste momento, na Federación non son 6, son 46 os colectivos federados. Naquel momento, as embarcacións que lograron reunir foron basicamente unha dúcia e a gran maioría desa dúcia de embarcacións respondían a unha única tipoloxía. Eran dornas arousas. Había, creo, unha dorna meca e había despois varias dornas, diríamos, normais. E neste momento, a flota tradicional de embarcacións tradicionais galegas é probablemente a flota máis diversa e máis recuperada desde un punto de desaparición dos últimos exemplares nos anos 50, nos anos 60, rescatados a través da memoria visual, a través da memoria dos carpinteiros de Ribeira, superviventes, etc., é a máis completa, a máis rica de todos os mares de Europa. E esa é a medalla, diríamos, que ten un pouco a Federación, non? Ser catro e un tambor, como dicía outro, para empezar, no ano 93, e ser hoxe seguramente un dos movimentos de recuperación, de divulgación e de traballo de cultura marítima e fluvial máis potentes en toda Europa. A onde nos levou iso? Levou a que o Culturmar sexa membro de pleno dereito e forma parte da directiva do European Heritage Maritime, é dicir, a gran asociación europea das culturas marítimas, onde están os bretóns, e os gregos, e os sardos, e os corsos, e todos os povos, diríamos, europeos que teñen, como nós, unha parte da súa identidade irrenunciablemente vinculada ao medio mariño e á actividade pesqueira, marisqueira, ao longo de séculos, non? Da súa historia. Entón, nos fixemos un número moi especial, porque como se pechaba ese círculo de o primeiro encontro foi o Ribeira e o encontro de 2025 volve a ser o Ribeira, é un encontro itinerante cada 2 anos, coas súas peripecias e coa súa historia, na revista decidimos facer un número especial, por eso se foi a 160 páxinas, non? Que xa me tiraron das orellas varias veces de Culturmar, e dicir, non pode ser tanto, que isto é un esforzo insostible, non? Temos que volver a 100 páxinas. Entón,
tomamos 3 decisións. A primeira, titular o volume, como vedes, de Ribeira a Ribeira, xogando co doble significado da palabra nese contexto, non? Do Porto de Ribeira no 93 ou do Porto de Ribeira outra vez no 2025, pero tamén de Ribeira a Ribeira, porque este é un movimento de boca a boca. E que estades facendo en Bueu? Estamos recuperando unha jamela. Pois nós lá en Ribadeo estamos a ver se recuperamos un bote típico do Cantábrico. E a ver se alá os Ortigueira atopan un traiñón e recuperan un traiñón na Sardiña, etc. De Ribeira a Ribeira, intercambiar, compartir, organizarse, levar e traer xentes, levar e traer información, levar e traer a revista, levar e traer un conferenciante, unha conferenciante, un artista que che ensine fotos, etc. Compartir. E fixemos o esforzo, que foi traballoso, pero deu un resultado magnífico pola generosidade deles, teño que dicir, non tanto polo noso traballo, senón porque eles se prestaron, de xuntar a opinión, a memoria, o recordo dos 7 individuos que ao longo da historia dos 30 e tantos anos de Culturmar estuveron, diríamos, patroneando, non? Puxeron a cara, deron o do de peito, facéndose presidentes da Federación. Entón, rescatamos a Dionisio, rescatamos a Trepa, rescatamos a Xaquín Cuiña, rescatamos a Fernando Piñeiro, rescatamos a Manolo Sendón, rescatamos a Pedro de Bouzas e a Chiquín, xa dixen, e máis o actual, que é Pepe Sacau, de Marremos. E fixemos o mismo repertorio de preguntas, o mismo cuestionario aos 7. Cando coñeciches Culturmar, como entraches a participar, que proxectos desenvolveche cando estabas á frente co teu equipo, que problemas atopache, que logros destacarías, que dificultades, tal. E cada un deles contestou, como igualmente quixo, uns máis por extenso, outros máis brevemente, pero creo que foi importantísimo porque casi é a primeira vez que Culturmar se mira o en vivo, non? Se mira para sí, se pon o espello diante, e fai esta especie de reflexión en voz alta. Bueno, a ver, vamos aquí 30 anos dando a tabarra, e que conseguimos? Cales son os nosos logros, cales son os nosos defectos, que cousas quedan independentes, non? Como que tracexamos un diario de bitácora e tracexamos tamén novos rumbos, novos obxectivos, novas ambicións, non? E iso complementámoslo con 2 traballos máis que tamén teñen o retrovisor posto. Un é con a persoa que desde a Consellería, do Mar, de Pesca, cambiábamos departamentos da Xunta de Galicia, pero el nunca cambiou no sentido de ser un puntal para nós, de ser o noso home na vara, que diría o outro, se fose un espía, que é Lino Lema. E gracias a Lino nos tuvemos sempre o apoio do Museo Galego, hai unha sala dedicada ao mundo marítimo e fluvial no Museo do Pobo en Compostela, e gracias a Lino, e a Ixola, a Escola de Marín, onde se forman carpinteiros que saben traballar as embarcacións tradicionais, tamén ten moito que ver Lino na súa creación, de maneira que Antón e Maseo fomos un día a Compostela e temos que falar con Lino por extenso e preguntar tamén o mismo, como te meteche nesto, e que vínculos tiña. E sabedes o sorprendente? A familia de Lino Lema non tiña nada que ver con ela. Era un terrícola 100%. E, sin embargo, xogou un papel fundamental e este número de alguma maneira homenaxea a esta persoa. Ese compromiso, ese saber estar, ese ter sempre, diríamos, unha actitude de apoio, respeto, padiante. E tamén quixemos renderlle unha homenaxe a esa pola lusa do noso movimento, que é a xente que no norte de Portugal, desde Porto a Valença, por decirlo así, ou a Monzón, leva colaborando coa Federación desde o principio. Leva sentíndose parte da cultura galega, marítima e fluvial galega, como se fose realmente galaeca, da bella galaeca romana, onde estábamos indistintos os das súas marxas. E fixémolo a través dun traballo de Joao Batista. Joao chegou a ser vicepresidente da nosa federación, foi o creador dunha entidade que tiña a sede en Viana do Castelo que se chamaba Barcos do Norte,
xogou un papel fundamental en salvar algunhas das últimas carpinterías de ribeira tradicionais que hai en Portugal, e a súa irmá, que é Ivón, formou parte do Consello de Redacción da nosa revista desde o comezo, e ainda sigue. E está presente en todos e cada un dos 17 números da revista. É a campeoa da revista. Non hai ninguén que teña colaboración nos 17 números. Ela é a única de todos. E está enfermiña, leva tempo pelexando con cancro, e nos quixemos facer unha homenaxe así un poquinho especial para que leve sempre presente que aquí, que a queremos moitísimo, e que esta revista non sería o que boamente é se non fose coa súa contribución magnífica, non? E entón o Joaba e a Ivón escriben un traballo que fai unha especie de repaso do contributo do movimento de cultura marítima en Portugal ao traballo da nosa federación. E despois o número complétase cun montón de artigos e de traballos que non vos vou aburrir dicindovos de que vai cada un, porque non acabaría e xa vai sendo tempo de por remate dar pé ao coloquio, pero que toca moitos paus. Por exemplo, un artigo sobre a visión dos ríos en Ramón Pero Pedrallo, un artigo sobre a Guerra da Sardiña a principios do século XX nas Rías Altas e nas Rías Baixas de Galicia, entre o sector do xeito e o sector máis industrial, ou un artigo precioso de Lara sobre as fábricas de xeo e como era antes de que existise a tecnoloxía para fabricar xeo, como se solventaba o problema da conservación do peixe, ou como o tema, diríamos, do Xomos, unha saga de mariñeiros do Grove que a través da súa memoria persoal nos van contando como a xente do mar adaptaba, inventaba novos tipos de NASA, novos tipos de rede, atopaba novos caladoiros, explotaba novas especies, navegaba mares nunca antes navegados, que dixera Camões, para descubrir novas pesquerías. Temos memoria da galerna do 61 no Cantábrico dun mariñeiro de Foz que desapareceu o ano pasado, e entón rescatamos un texto memorialístico onde conta como viviu ele en primeira persoa desa galerna. Falamos da recuperación do bote Manuel na ría de Vigo, no portiño de Randa, en Redondela, que ten unha enorme importancia porque serviu para salvarlle a vida a varias dúcias de persoas que viñan ata o porto de Vigo intentando embarcar entre os Atlánticos como polisóns para poder escapar a América durante os anos da Segunda Guerra Mundial. Bastantes deles xudeus, por certo, escapaban dun xenocidio cando están algúns cometendo outro. E a revista complétase tamén con varios traballos que eu destacaríamos para rematar, como son que hai unha colaboración de Elena Domínguez, que é unha profe de lingua galega no IES da Illa de Ourense, e que se presentou e gañou o primeiro certame Luís Rei de investigación do Concello do Grove. O creador da nosa revista está, diríamos, agora mesmo convertido no referente para un dos poucos premios que existen no noso país sobre investigación sobre o mundo do mar, sobre a historia dos aldeas da Ría da Rosa. Elena ganou con un traballo que ten moito que ver co de Xosé Lois. Xosé Lois estudiou a talasonimia deste anaco do país, e ela o que fixo foi estudiar a talasonimia da Ría da Rosa e ver como se lle chaman, sobre todo, os elementos da xeoloxía, verdad? Os petóns, os cons, as touzas, etc. De onde ven a palabra, cales hai, etc. E Paco Fernández Rey, quixo facer unha prospección nunha novela mítica da literatura galega que é Antonio Inocentes, de Xosé Luis Méndez Ferrín, e ven un pouco todo o léxico mariñeiro que hai aí, verdad? Carmen Hermida quixo facer un cancioneiro do mar, xa que este ano nas letras galegas celebramos un pouco o mundo do cancioneiro popular galego, e quixo facer unha aproximación moi curiosa, moi original. Calquera diría que o cancioneiro do mar, onde hai que recollelo, é na costa, é nos portos de mar, é entrevistar con mulleres e homes dese medio. Pois non, Carmen Hermida foi ao interior de Galicia e rescatou un cancioneiro do mar en Monforte, en Berín, no barco de Valdeorras, en Viana do Bolo, en Larouco, nos lugares máis insospeitados. E resulta que xuntou centos de cantigas que falan do mar,
que falan das ondas, que falan dos peixes, que falan no interior de Galicia, para que vexades tamén como ás veces descubres aspectos insospeitados, non? Como é esa, diríamos, esa fluidez que había na cultura popular tradicional galega, no mundo tradicional galego, entre sabores de mar, sabores de terra, xente que ía, xente que viña, porque normalmente tendemos a creer que no pasado a poboación de Galicia como que era moi estática, non? Que nacías nunha aldea e daí xa non te movías no resto da tua vida porque se achavas aquela leiña e acabouse. Pero isto que a propia cultura nos leva a outra ruta. E isto é un pouco así o abrir de boca que vos fago da revista de Xaldecha. Ben, pois, de Ribeira a Ribeira, pasando polo Val de Miñao, tedes a palabra. Alguna pregunta, alguna cuestión, algún comentario? Bueno, parabéns, eu estou sorprendido. Son 160 páginas. Parece que son 600, 700, como todos os contidos. Tiene que meter a mão. E además, parabéns, Emilio, Antón, Rosa, todos. Bueno, encantado de estar aquí, disfrutando este aperitivo. Gustavo. Hola, sí, nada, parabéns, muchísimas gracias por semejante iniciativa. Quería haceros una pregunta súper directa. Si hubiese que escoger un problema, un principal, o máis importante de todos, no que atinse aos mares e ao río, do punto de vista de nosos cidadáns, cal escolleríades? Cal é para vos o problema máis urgente, máis importante de todos? Entrado nos ríos, nas aguas, nas nosas aguas, que compete, pero que nos teña que movilizar a nosos cidadáns da terra. Bueno, eu contestaríache dicindo que en Culturmar desde o minuto cero tuvemos moi claro que nós queremos un mar vivo e un ríos vivos. E cando decimos vivos, decimos naturalmente vivos, ecolóxicamente, diríamos, respetados, pero ao mesmo tempo productivos. Productivos de ser unha fonte de bienestar, de riqueza, de disfrute, de coñecimento, de recoñecimento, de identidade. Entón, eso, dito así de sinxelamente, é dicir, queremos un mar vivo, queremos uns ríos vivos, hoxe non se dá. Non é unha realidade. Está todo ameazado, está todo contaminado, está todo pervertido pola lógica extractivista, de enriquecemento rápido, de non pensar que detrás de nós van vir outras xeracións que teñen dereito ao disfrute deste medio, desta natureza, desta paisaxe, deste patrimonio igual que tuvemos nós. E, polo tanto, o problema é, diríamos, global, non? É difícil decirlo. A mí, se me dis que me preocupa a mí máis, home, a mí doime moito ver o drama que pasan moitas familias mariscadoras na Ría de Noia ou na Ría da Rousa, cando antes daban máis ou menos sacado para vivir ou para complementar económicamente, e neste momento o que che din é que entre perda de salinidade cando hai demasiada choiva, entre contaminación, non sei que, entre especies invasoras de tumbedalle, resulta que non levan diñeiro na casa. O sea que están empobrecidas. Non é un sector, diríamos, productivo que neste momento garantice o benestar de quen se dedica a ele. E iso parece preocupantísimo, porque nin hai alternativa económica para esa xente, nin dá a entender de que quen ten a potestade de xestionar iso, os recursos mariños, a limpeza das rías, que non haxa contaminación, etc., non o está facendo ben. Eu contestaríache de outra maneira. Ata hai 20 anos a cultura marítima en Galicia non existía. Ninguén traballaba por eso. Si a cultura do medio rural, incluso na literatura, era moi frecuente, pois, cousas como Memoria General Labrego, tal. E non había apenas reflexo do que o mundo ao mar na literatura nin na cultura en xeral. E tiñamos moito mar, moitísimo mar, pero culturalmente non existía eso. É como se houbera unha especie de virada de costas, o mariñeiro, dende que saía do mar e iba a terra, non quería volver a saber do mar. Pero os fillos dos mariñeiros
o mellor facían traballos de investigación sobre os cruceiros, os diornos, os hórreos, os petos de ánimas e non sei que outra cousa, pero non do mundo do mar. Hoxe, afortunadamente, de 20 anos para aquí, eso recuperouse. Pero foi en sentido contrario ao potencial mariñeiro, xa non digo marítimo, mariñeiro que tiñamos. É dicir, desde o punto de acaba de decir o Emilio, vai indo a menos o sector do mar, estamos tendo serios problemas de mariscadores, de pesca extractiva, etc., etc. E pódenos pasar o que lle pasou aos bretóns, que teñen un pasado impresionante de cultura de pesca, de actividade extractiva pesqueira. Hoxe, a actividade extractiva pesqueira en Bretaña é cero, apenas existe, 3 ou 4 barcos por ali, 3 ou 4 instalacións tal, e para de contar. E, sin embargo, teñen unha cultura marítima impresionante. Museos, investigacións, premios, actividades de todo tipo, os encontros estes aos que fomos hai 20 anos do Ardenés, é un exemplo clarísimo deso, pero hai que ter cuidado con eso. Vai nos pasar o mismo, pode pasarnos o mismo. Na entrevista que fixemos a Lino Lema, neste número, a que se refería Emilio antes, fixemos esa pregunta: crees que pode pasarnos como pasou Bretaña? E el di, e é un experto pesqueiro, dedicou toda a súa vida a traballar desde o punto de vista de funcionario público, como técnico, neste sector. E iso, sí, podemos pasar. Ese é un risco. E a mí preocupa de moito que antes os mariñeiros cedían o barco aos seus fillos. A veces eran incluso varias familias, irmáns, tíos, sobrinhos que traballaban no mesmo barco e eran mancomunados en traballo. Hoxe, o reposto para os mariñeiros que están xubilándose son caboverdianos, filipinos, peruanos, etc., etc. E como decía Emilio, non vexades nesto ningún tipo de queixa por eso, simplemente a queixa é que non hai reposto do país para as embarcacións. Entón, que vai a pasar co futuro da cultura marítima e do mundo do mar en xeral? Eu creo que é preocupante. Se me permitides, eu engadiría unha cousa, non? Que eu penso que un problema importante en relación con todo isto é mirar digamos, a desaparición ou ese debilitamento da estructura social e económica vencellada ás actividades do mar ou marítimas, ver que ese problema é un problema estrictamente relacionado coa xente que depende directamente desas actividades. Para min, digamos, e con esta perspectiva, digamos, máis cultural, máis identitaria, pois penso que como sociedade, si nos vemos refletidos nese espello mariñeiro, nesa grande diversidade de formas de expresión do que significa a cultura mariñeira, os problemas do mar non son os problemas das mariscadoras, os problemas das embarcacións, porque ao final eses problemas acaban repercutindo en que medida, por dicir algo, o modelo turístico que podemos ofrecer ten algo de singular. Si todo eso desaparece, a singularidade do que este espazo no mundo representa desaparece tamén, e, polo tanto, pois seguramente o atractivo deixe de ser tal cousa, ou acabará sendo un atractivo moito máis reduccionista e ubicado eso, no mundo dos museos e no mundo máis constreñido, menos natural, menos orgánico. Para min esa cultura viva significa eso, que siga sendo parte de todos, de cada un de nós, vivamos ou non directamente das actividades do mar. E iso falta, ou perdese. Moita xente vira as costas neste momento o que pasa no mar. Así que, nada, muchísimas gracias por vir, por aguantarnos. Quedan aquí revistas. Se alguén quere revistas, temos aquí.
Sobre todo que están baratas, ¿no? Son de cero. De momento son. Están baratas.